Hola, señoras, señores, ¿qué tal? Muy buenas noches, bienvenidos un día más. Nos encontramos aquí en el Hotel Pazo Los Escudos. Hoy vamos a entrevistar a uno de esos políticos que todo el mundo conoce, sobre todo aquí en Galicia, un hombre que ha hecho mucho por este país, que ha estado con nosotros desde hace muchísimos años en el Bloque Nacionalista Galego y que ha vuelto a la primera línea política tras su escisión, precisamente, del BNG. Hablamos con José Manuel Beiras. Boas noites, benvido. Hola, boas noites, moitas gracias. Como está a pasar en este momento despois de toda a tempestade? Bueno, recuperando o sosego, non? Porque foi bastante, bastante duro todo o proceso, na medida en que ben se pode comprender que personas como a mí e como outros moitos e outras moitas que estuvemos no BNG desde a súa fundación incluso, pois formaba parte da nosa propia vida, da nosa propia biografía, e sempre era un proxecto ao que se lle quere, e que resultaba moi difícil, pois incluso chegar a unha decisión de apartarse da organización do BNG actual para intentar facer fora do BNG o que non conseguimos que se asumise facer dentro. Nos pretendíamos que o BNG se reconducise, que houvese un proceso de regeneración interna nas normas de convivencia, porque é unha frente plural en principio, e que tamén se recuperase o proxecto estratégico para o que naceu, non? E que nos considerábamos que durante os últimos anos, casi do último decenio, se fora desviando, se fora deixando ese proxecto, e se fora deteriorando a situación interna, non, a convivencia. Entón, chegou un momento en que fixemos un último intento na última Asamblea Nacional do BNG, celebrada a final de xaneiro deste mesmo ano, e como iso non prosperou, pois chegamos á conclusión de que había que intentar facelo fora, xa que non se podía facer dentro. Iso é duro, pero agora eu personalmente xa estou tranquilo, non? Do que se trata é de poñérmonos a traballar o máis áxilmente posible, co máximo de entrega posible, co máximo de acerto e inteligencia, non? Na maneira de construir un novo proxecto político. Nos estivemos con vostede, en máis ocasión se advertiu en máis dunha ocasión a necesidade de refundar o BNG, non? De que o BNG estaba perdendo os seus apoios na rúa. Sigue pensando que o BNG está sigue perdendo apoios, que debería refundarse, ou agora xa está en outro momento? Eso foi o que sostivemos, non? E intentamos que se nos escoitase dentro, que se nos fixese caso, non? Non se trataba de ter toda a razón, pero sí que se escoitase. Non houbo esa actitude, máis ben unha actitude moi hostil, unha actitude incluso de descalificacións, de acusacións de deslealdade, etcétera, etcétera, e, polo tanto, eu coido que esa é unha etapa rematada. Non podemos estar constantemente, pois, pensando no que se debía facer no BNG, porque agora xa non podemos facelo dentro. Se sente dolido por como lle trataron os seus compañeros do BNG? Non, eso, eu creo que esas son cuestións que un ten que superar, non? Sobre todo chegado o momento en que un dá o paso de saírse da organización, entón non se pode estar pensando en agravios. Tamén eles pensan que foron agraviados, isto sempre é un pouco subxetivo. Eu creo que objetivamente houve unha actitude moi hostil por parte deles, como decía antes, unha actitude moi pechada de non querer dialogar, de non querer aceptar que había que facer un proceso de autocrítica serio e un proceso de regeneración e de refundación, pero cuestións de agravios eu non vou telas en conta xa a partir de agora. Lle pese a quen lle pese, José Manuel Beiras sempre foi o máximo exponente do BNG durante moitos anos, foi o exponente do BNG, e agora que pasou con aquela oposición do goberno de Manuel Fraga cando o BNG obtuvo un gran respaldo popular? Bueno, eu creo que o BNG nesa etapa acertou
con... Eu non penso que eso de que todo o tempo pasado foi mellor, non? E eu tampouco teño ninguna tendencia a sublimar ou a o labor que eu fixen, o meu rol. Non, eu fixen o rol que consideraba que podía facer, contribuín efectivamente, iso é objetivamente certo, ao gran ascenso do BNG, non só no plano electoral, sino na penetración da sociedade. Había moita xente que sin votar o BNG, pois respetaba moito o bloque, e incluso que decían que tiña razón no que plantexaba, o que pasa que o mellor pois non consideraban que fose a máis idónea para chegar a gobernar, estas cousas, non? Pero o que pasou, eu creo que foi unha combinación de varias cousas, non? Por unha banda, a situación foise facendo cada vez máis difícil, fora, no conxunto do país, estamos nun proceso de involución política moi grave dende hai máis de 10 anos, pero por outra parte o BNG pois isto perdeu moita credibilidade, sobre todo ante os segmentos máis activos, máis conscientes da cidadanía, non? Eso é que me parece máis importante, porque a perda de apoios do BNG, a nosa diagnóstese é que empezou por perderas precisamente polos cidadáns máis activos, máis conscientes, que foron os que se sentiron defraudados, non? Non empezou por perder, por perder apoio nos votantes menos críticos ou menos analíticos, non? E iso sempre para unha forza que pretende transformar a sociedade, que non simplemente pretende xestionar o existente, sino transformalo, como é o BNG, pois esa perda de apoios dese tipo de cidadanía sempre resulta fatal, non? E como non se rectificou, non se fixo ningunha un balance crítico ou analítico de que estaba pasando, pois entonces incurriuse nos erros, sistemáticamente nos erros que se estaban dando, pois volveuse a incurrir nelos, non? Creo que unha forza política, sobre todo unha forza política emancipadora, como pretende ser o BNG, ou como pretende ser, e é o nacionalismo como movimento social incluso, unha forza política emancipadora de esquerda, non dogmática, pero de esquerda, de amplo espectro, que pretende chegar a moita xente, que cree, pois é unha forza política que ten que ter en conta que cando se cometen erros hai que analizar por que ocurren. E se non se rectifica, entón estás en unha pendente costa abaixo. Porque cabe lembrar que o BNG chegou a ter 18 escanos en Galiza, 18 escanos sendo a segunda forza política máis votada. Sí. Pode chegar a ter outra vez ese apoio? Non sei, pero agora é que eu, como xa non estou no BNG... Bueno, que... ou unha forza nacionalista, cando falo do BNG, pode unha forza nacionalista de esquerdas volver a ter ese apoio popular? Sí, sí, claro que pode ter, se fan as cousas correctamente. É dicir, que pódese pasar por fases de declive, que debidas a factores que un non poda controlar, nos que non poda incidir. Pero que non se pode, cando hai un declive, pensar que sempre todas as causas son externas, que e non analizar aquilo que depende do comportamento que esa forza política tende. Eu creo que o nacionalismo en Galiza, plantexado con inteligencia, con un discurso que chegue ben a xente, que faga pedagogía, e que sempre, ademais, seja moi congruente nunha cousa moi simple, que a xente decía, os do BNG dicen o que pensan e fan o que din. Si eso se fai na esquerda, no nacionalismo, eso forzosamente acaba por ter apoios cada vez máis importantes. Eu creo que neste momento, ademais, é moi importante porque hai un gran descrédito da política nas institucións, hai un gran descrédito da clase política, dos políticos, das forzas políticas, das organizacións, dos partidos, e precisamente do que se trata é de eliminar e subsanar aquilo que son as causas dese descrédito. Entón, o que é máis necesario do noso punto de vista é construir un novo proxecto político que non teña os defectos nos que incurriron as forzas políticas convencionais e nas que incurriu o propio BNG até agora. E eu penso que, polo tanto, esa é unha vía de traballo que sempre dará froitos, ten que dar froitos a forza. Eu non creo que os cidadáns sexan parvos, esos pueblos idiotas, esos non vai conmigo. Eu non creo que a mocedade sexa pasota. Eu creo que na mocedade o que faltan son estímulos, non?
entonces hai que crear os estímulos. Eu non creo que a xente pase da política porque sí, senón que se pasa da política, entre aspas, pois pasa da política porque o que ven a política é algo que non lle resulta atraente, que non lle merece confianza nin crédito. Estas son as cuestións básicas. Unha data clave é o 11 de marzo, se reúnense en Asamblea Máis Galiza. Que va a pasar con esta corriente do BNG? Pensa que chegarán a extindirse como fixeron antes, Irmandiños? Bueno, eu non podo vaticinar o que vai facer Máis Galiza. O único que sei é que o proceso de acordos ao que chegamos dentro do BNG durante o decurso do que foi a Asamblea do Bloque, a que rematou en Xaneiro, ese proceso de acordos ao que chegamos de poñérmonos de acordos sobre uns puntos básicos comuns e sobre eso montar unha alternativa dentro do BNG, e unha candidatura, bueno, pois tivo un efecto de arrastre moi importante. De feito, a nos dábase por perdedores, contábase con que non había nada que facer, con que podríamos ter ao sumo pois un 30% dos votos de apoios dentro da Asamblea, pero, sin embargo, un efecto de bola de neve, porque chegamos a acordo porque demostramos que nos podíamos entender. E a nosa intención, xa nese momento, e ademais dixémoslo a eles e dixémoslo publicamente, era que ese acordo non fose unha cuestión, un episodio conxuntural, circunstancial, solo para a Asamblea Nacional, senón que fose algo que nos permitise, se no BNG non se podían facer o que pretendíamos, facérmolo fora, non? E, polo tanto, nos consideramos que se Máis Galiza, en conxunto, dá o paso que nos demos, xa, de sairmonos do BNG e, polo tanto, colabora e participa, se implica plenamente nesta construcción dun novo proxecto político, é unha aportación moi importante. Pero a decisión corresponde a Máis Galiza, e non sei realmente o que vai pasar na súa Asamblea. Hai informacións de persoas que están en Máis Galiza, parece que hai diferentes opinións dentro da mesma corrente. Sí, hai un proceso interno en que se está debatendo o que se vai facer e, polo tanto, hai sectores continxentes que están decididamente a prol de compartir connosco o novo proxecto político. Hai outros, sobre todo máis arriba na dirección, que parece polo que os mesmos manifestan, pois están moi dubitativos. Pero a mí non me gusta, eu quero ser moi respetuoso cos procesos de cada grupo político, non? Por tanto, un proceso interno, e eu non quero facer tampouco manifestacións públicas que interfiran co proceso que deben ter, non? Confío, para min sería moi desexable para todos nós que decidisen efectivamente acompañarnos neste novo proxecto, no traballo, pero tampouco quero interferir, francamente, non quero interferir. Pusimos falar de futuro. Para cando o novo partido? Se está traballando ya para facer ese novo partido de cara ás próximas eleccións ou non? Estamos traballando xa, estamos empezando a poñer en marcha, ainda tendo en conta que hai un período intermedio hasta que Máis Galiza tome a súa decisión, pero xa estamos empezando a traballar no que é fundamental. Nos queremos construir esa nova alternativa política de abaixo arriba. Non queremos empezar a casa polo tellado. O seña, nós non queremos montar un tinglado, por así decirlo, electoral, empezando por aí, e logo a ver, senón que queremos promover que precisamente todos os sectores de cidadanía que están moi desencantados do que agora ocorre, pero que lles gustaría que houvese unha alternativa máis seria, unha alternativa máis democrática, unha alternativa máis respetuosa coas necesidades máis urxentes dos cidadáns, bueno, pois eses sectores incorporalos no propio proceso de construcción do novo proxecto e que sexa de moi amplo espectro. Unha organización de moi amplo espectro querese decir que, polo tanto, co centro de gravedade na esquerda, pero non unha esquerda sectaria en absoluto, nin unha esquerda dogmática, unha esquerda que fundamentalmente o sexa porque
decididamente aposta por transformar a sociedade a favor da maioría social. E, por lo tanto, as clases traballadoras, a clase obreira, todas as xentes traballadoras que non son obreiros, as clases medias cada vez máis esmagadas por a situación, a todos aqueles cidadáns que se sinten ameazados nos seus medios materiais de vida, a todo o problema dos servicios sociais, dos servicios públicos, todo esta da sanidade, da educación, dos valores, da cultura que se está destruindo neste país, os instrumentos para facer traballo cultural. Bueno, pues todo eso é o que debe ser os elementos básicos sobre os que hai que crear unha alternativa construída con cidadáns de todo o espectro social. E sobre eso, pois, isto, proxectar, lanzar unha alternativa electoral. Pero a alternativa electoral ten que ser a traducción en términos de concurrencias eleccións desto que explico eu agora. E, por tanto, queremos traballar desa maneira. Estamos empezando xa a promover a creación de grupos de base nas localidades para que traballen neso, que sexan abertos, non só do encontro. Noso encontro en Mandiño estamos empezando a facer iso, pero non queremos monopolizar, nin queremos ser os protagonistas exclusivos, nin moito menos ese proceso. Queremos que a xente empece a implicarse nestes grupos de traballo e que eso vaya creando unha rede de traballo sobre a que esa alternativa xurda. E tamén o diálogo con grupos organizados, sexan grupos políticos na esquerda, no espacio do nacionalismo, pero que están fora do BNG, ou sexan grupos que están organizados alrededor de movimentos sociais, ou de alternativas sobre temáticas específicas, por exemplo, sobre temáticas como a temática medioambiental, a temática dos ecosistemas, de toda a problemática que está habendo aí, por tanto, a temática ecologista, ou as temáticas sectoriais de defensa, por exemplo, de servicios públicos, ou defensa da sanidade, etc., etc., ou, naturalmente, todo o mosaico que existe de organizacións, de grupos, de asociacionismo en distintos eidos, asociacionismo incluso no plano cultural, no plano veciñal, no plano de xénero, da defensa da igualdade de xénero, etc., etc. Todo isto para nós é o espacio no que queremos que se traballe e que, polo tanto, que se construye esta alternativa. E logo iso, lanzala no plano electoral. En Vigo tedes apoios públicos ou non? Nos temos apoios en Vigo porque, para empezar, nos existimos na comarca de Vigo, non só na cidade, senón na comarca, e porque está habendo, non só en Vigo, por toda Galiza, está habendo un fenómeno moi significativo, que é que hai unha gran cantidade de xentes que acuden, que se poñen en contacto con nós, que din que están a prol de facer isto, que están dispostas a traballar, entren ou non a militar no encontro en Mandiño. Moitas delas piden, hai un proceso de incorporacións, de altas, de militancia, que se integran no encontro en Mandiño, pero outra serie de xente que está disposta a traballar, por exemplo, nos grupos de base, etc., etc., a traballar un novo proxecto, sin necesariamente facerse militantes do encontro. Houve moitas altas a raíz da escisión do BNG? Sí, pois houve unha cantidade considerable de altas, dúcias e dúcias, eu podo dicir que algúns centos, cousa que para tan pouco tempo é moito, non? Pensouse en algún nombre, se está traballando xa no nome do partido? Bueno, en primeiro lugar, non queremos que sexa un partido do sentido convencional, queremos que sexa unha organización moito máis plural internamente, sin tampouco ser unha especie de mosaico de partidos existentes. Non se trata de construir un mosaico con Contra Mandiño, con Máis Galiza, con outras organizacións que están fora, pero coas que se dialoga ou se vai dialogar máis intensamente. Non nos queremos que sexa non un partido, sino un tipo de organización asamblearia, participativa, de democracia horizontal e de base, e moi plural, moi plural, que haxa unha gran diversidade, como ocorre na cidadanía, na realidade. Hai diversidade social, de situacións sociais, e hai diversidade ideolóxica, de visión dos problemas, pero alrededor duns eixos cardinais, que son o eixo da esquerda,
da visión de esquerda, e o eixo da cuestión da identidade nacional de Galicia, polo tanto, da defensa dos dereitos políticos do povo galego como tal. Esa é a nosa proposta. O que resulte vai ser consecuencia do propio proceso que se dea. E en canto a nomes, aínda que nos barallamos hipóteses, non queremos lanzar nomes, porque algo como, si lanzas nomes parece que das precociñado algo, non? Entón, máis que nomes, nós o que estamos enunciando, sempre que podemos, como hoxe aquí, gracias a vos, pois fago eu enunciar máis ben o tipo de deseño que queremos, como debe ser a cuestión, non? Como debe ser a nova organización, como debe ser o novo proxecto político. Bueno, e logo o nome xa virá. Tamén é importante. O nome despois, sí, unha marca despois que é importante, non? Si se acerta mellor a efectos de imaxe, bueno, pero non podes empezar por un nome, porque senón parece que estás... Porque un nome ten contidos semánticos, non? Cando ti das un nome, a xente fai unha lectura das palabras e dá un contido semántico. Entón, queiras que non, parece que estás adiantándote a en que debe consistir. Non é mellor expoñer como se pretende traballar, que tipo de organización e de proxecto se quere construir, esas características, algo de xa dixen, e logo xa virá o nome. Dá a impresión dende fora que se está presionando algunos cargos institucionais para que non abandonen o BNG. Está a ver esas presións? Claro que hai, unha especie de represalias, non? Que non teñen ningún sentido, porque, sobre todo, porque nós dixémoslle ao BNG, dixémoslle a dirección do BNG, e eu dixenllelo personalmente, porque me chamaron para falarmos antes de... Sabedes que cando rematou a Asamblea Nacional do BNG, polos resultados que nos obtivemos, bueno, pois aparte de que obtivemos tantos membros do Consello Nacional, menos un, non? Un menos que a APU, que é a alternativa da Unión do Povo Galego e a súa plataforma, bueno, pois aparte de iso tamén nos correspondía entrar na Executiva. Pero claro, nos tiñamos que tomar a decisión de se ainda así marchábamos ou non, e decidimos marchar. Bueno, na interlocución que houve, nos fixemos de constar, e eu personalmente, o portavoz nacional do BNG, que naturalmente deixábamos a Executiva, como é lógico, pero que ademais queríamos que iso fose unha separación sin malos tratos, unha separación en boa relación, non? E que incluso había temas que queríamos falar con eles, non? Con a dirección do BNG, concretamente temas referidos a que nos pretendíamos manter a unidade de acción en cuestións moi importantes, aínda que non estuvésemos no BNG, e tamén a temática dos cargos municipais, non? E, polo tanto, dos concellos onde había concelleiros ou incluso alcaldes ou alcaldesas que se saían do BNG. Bueno, de entrada eles dixeron que estaban de acordo con dialogar, pero logo pasa que empezaron a actuar sin haber diálogo ningún, non? E esas presións están sendo bastante duras, pero mal enfocadas, penso eu, non? Porque, para empezar, os cargos municipais que foron electos en listas do BNG foron electos nas listas dunha organización que é un frente, non un partido. Por lo tanto, é diverso. E aí dentro, pois, hai grupos organizados, como a propia Unión do Povo Galego, como nós mesmos, o Encontro Irmandiño, e así sucesivamente. Bueno, de acordo, é algo así como unha confederación, non? Entón, no momento en que hai un grupo que decide irse, bueno, pois é como cando se vai dunha confederación, pero non se marcha para outro partido, non é transfugismo, é simplemente que se sae dai. Entón, ese sigue sendo nacionalista de esquerda, polo tanto, non se vai facer unha política contraria ou diferente da que antitética da que se facía nas coordenadas nas que se foi elexido, non? Pero, bueno, eu creo que iso vai se calmar. E como ve, por exemplo, a situación, agora que estamos en Vigo, a situación do Bloque Nacionalista Galego en Vigo, a situación de Santiago Domínguez Olveira no Concello? Pois non sei, porque eu a Santi Domínguez é unha persona que está no espacio de Máis Galiza, precisamente no proceso da Asamblea do BNG, houve actos que fixemos xa conxuntamente, Máis Galiza e nós,
con aquela alternativa que me referín antes, moi amplia, na que ademais tamén estaba o PNG e había moitos membros do BNG afiliados individualmente ao BNG que non estaban nin en Máis Galiza nin no Encontro Mandiño, pero que se integraron nesa alternativa, e nos actos que houve, naturalmente, concretamente un aquí en Colla, nun hotel con moitísima xente, pois Santi Domínguez naturalmente estaba nesa liña. O que pasa que no momento en que polo resultado da asamblea nos decimos marchar e Máis Galiza está debatendo se marcha ou non, pois eu non sei cal é a posición personal de Santi Domínguez, porque tamén neste caso eu prefiro pois non opinar sobre o que non me corresponde. Pero supoño que lle gustaría contar con seu apoio. Por suposto, claro. Con todos os apoios que... Claro, toda a xente que estivo nesta alternativa é benvida, polo tanto, máis non é benvida para un Encontro Mandiño, é benvida para construir ese proxecto, non? Evidentemente. Pois seguiremos falando nuns minutos, nos vamos a ir á publicidade. Non se vayan, continuamos con Xosé Manuel Beira, seguiremos falando desta situación na que se encontra o BNG, na que se encontra Irmandiños. Tamén lle preguntaremos sobre algunhas cuestións persoais. Ata agora. Pois continuamos aquí en el Hotel Pazolos Escudos. Esta é a terceira vez que entrevisto a Xosé Manuel Beiras. Teño que decir que é unha persoa moi interesante, unha das mentes máis lúcidas do panorama político actual en Galicia. Que hai de verdade na figura de Beiras, de verdade en esa figura pública? E que hai de ficción? Ui, eso máis ben o pode decir alguén que observe dende fora, porque se o digo eu mesmo, pois non vou ter unha visión correcta. Eu coido que hai unha certa mitificación do Beiras, non? Parece, a veces, a impresión de que o Beiras atribúenselle poderes taumatúrxicos que eu nunca tiven, non? Eu sempre digo que o que eu fixen no BNG puden facelo porque había todo un colectivo de xente que traballaba moi seriamente, moi honestamente, que estaba en todas partes, e que, polo tanto, eso foi fundamental. Eu expresaba eso. Eu tiña ese cadro acerto de comunicar, non? Coa xente de fora do BNG, coa cidadanía, coa xente sin máis, de comunicar, de ser capaz de establecer unha comunicación adecuada. Pero o éxito do BNG nos anos 80 e 90, sobre todo os 90, foi un éxito do Bloque, non foi de Beiras. Eso quero dicir con toda modestia e sin que sexa falsa modestia, non? Logo, o que pasa tamén é que había algo que sigue sendo certo, non? A minha xente que me abordaba por aí, incluso fora de Galiza, e non só en Cataluña ou Euskadi, que podía haber pois simpatía ou empatía por a cuestión nacional, non, en Burgos ou en Andalucía ou en calquer outro sitio, a xente que me achegaba, se me achegaba porque era coñecido, decíame, usted é auténtico. Entón, eu que transmitía era eso, e a verdade é que eu sempre procurei non mentir en política. A veces non podo decir toda a verdade, pero entón non decía toda a verdade, pero mentir non. En calqueira caso, a anécdota do zapato, a famosa anécdota do zapato, marcou un antes e un despois en Beiras. Sí, eso foi famoso, ainda modín a xente, o zapato e tal. Eu apliquei aquelo, non? Que nos medios de comunicación se di tantas veces que unha imaxe vale máis que mil palabras. Entón, farto de que ali podía discutir as cousas, razonalas, argumentalas, exercer o humor, non había maneira. Entón, pois unha imaxe resultou moi efectiva. A min, o que máis interesante me pareceu da maneira, da reacción que houve na xente ante o zapato, foi o seguinte, eu preguntábame, por que a xente non me veu como un histrión? Porque un tipo que saca un zapato pode ser un histrión, non? E eu coido que era porque esa xente, ou moita parte dela, sabía que Beiras estaba no peirao de Vigo cando había un problema, cando un barco de pesca que se fundía non chegaban e iban buscalo, ou estaban as fábricas, estaban todas partes onde había problemas. E, polo tanto, a xente decía, bueno, o que fixo Beiras é o que me gustaría facer a mí, non? Teño entendido que cando era xove